Imos agora a falar de música. Como dicía, coámonos literalmente no ensaio dun coro de voces negras, de voces que cantan gospel e moito máis, con moitas sorpresas, e dirixidos todos eles, Raquel Atanés, por unha muller, por unha moza que xa é unha auténtica artista recoñecida no panorama musical. Moi boas tardes. Boas tardes, Noelia. Pois efectivamente, hoxe somos os encargados de poñer a banda sonora da tarde e xa lles adianto que vai ser unha banda sonora de excepción, porque hai apenas uns anos quen lle ia dicir a cidade de Vigo que ia ter o seu propio coro de música negra. E agora estes días xa ven de cumprir case 3 aniños de vida, nada menos, este Vigo Negro Son. E como ben dicías, Noelia, ademais de todos estes integrantes, a alma mater, a creadora e a directora deste proxecto maravilloso, unha muller moi coñecida xa no panorama musical galego. Moi boas tardes, Goiza. Moi boas tardes, que tal? Aquí de mestra de cerimonias e cumprindo case que un soño feito realidade. Pois sí, a verdade é que sí, porque, bueno, a pesar que xa levamos 3 anos, pois agora é que podemos dicir que xa está formado, non? Hai unha solidez no proxecto, aquí tes a todos os integrantes, algúns non puideron estar hoxe aquí, pero bueno, pero vamos, que sabes que xente con unha motivación, e iso é de verdade a sorte, non? De facer un proxecto que haya xente que quera facelo claro contigo. Sí. Un poder de convocatoria importante dende o principio, porque sempre alrededor de 20-30 integrantes ata o día de hoxe, e todo isto, esta iniciativa naceu precisamente pois de que cando tiras cativa e xa eras unha tola da música, non tiñas na túa cidade un coro destas características, e de feito a día de hoxe, que xa non es tan cativa, non hai outro igual en toda Galicia. Pois non igual, non. Hai outros coros que sí que tamén alimentanse da música negra, que seguen un pouco pois este patrón musical, pero exactamente como din que os coros teñen a personalidade pois do seu director, pois creo que un como este non hai, non? A ver, hai outros, vos ou pero este dende logo xenuíno e único, e vemos que están todos facendo uns acenos, un chisquiño raros. Ti coméntanos que é o que estamos a ver. Pois mira, están a quentar un pouquiño, a quencer a voz, bueno, a calentar primeiro os músculos. Isto se fai para distensar, porque normalmente pois sempre como que facemos coa mandíbula, non? Sí. Forza e bueno, e despois de estar todo o día traballando cada un na súa labor e tal, pois sempre vou pois masaxear un pouquiño o corpo, alivialo das tensións para comezar a cantar e, bueno, ter máis flexibilidade. Hai que dicir que a tele tamén pon un pouquiño tenso a todo o mundo. Na súa defensa diremos que acaban a piques de chegar, así que aínda non os vamos a atracar así a man armada, pero a ti sí que chimos facer a pequena encerrona, e aínda que logo veremos unha actuación de todos os integrantes ao completo, que xa vos digo que vai ser impresionante, unha pequena capela sí que nos farías, non? Bueno, neso quedamos, non? Que tiña que facelo, pero eu quería, xa que hai tanto cantante aquí, claro, que non solamente son eu, pois si quería que me acompañasen, inda que sexa suave, non? Para que non se fastidien a voz. Pero bueno, pois vamos a interpretar Motherless Child, que é un clásico de gospel, é un espiritual americano, alabamos, non? Sometimes I feel like a motherless child. Sometimes I feel like a motherless child. Sometimes I feel. Bueno, quedome coa boca aberta. Boiza en directo, Sofía Boiza, artista con ese coro de voces negras que escoitaremos no programa. Así, a capela, porque os artistas non necesitan moita máis floritura, aínda que eses acenos así raros, estábamos todos ben atentos, pero iso é moi profesional. Quedamos coa mel nos beizos con Raquel Atanés e con ese coro de voces negras que estaba quentando a súa directora, así a capela de show, no? Raquel Atanés, dicíamos antes, coa boca aberta. Boas tardes de novo. Moi boas tardes, pois como xa sabía eu que quedaron todos con ganas de máis, aquí seguimos e como xa sabedes que nos gusta facernos notar por onde imos, pois voltamos a interrumpir o
ensayo, fixadevos que marcha teñen a esta hora, pero é que se nos quedaron algunhas cousiñas no tinteiro, así que imos secuestrar a profe novamente. Eles siguen por aquí cantando, dicía eu que se nos quedou algunha cousiña no tinteiro moi importante, como é o tema de que vos autoxestionados. Contanos isto. Pois si, nos autoxestionamos para poder facer despois cursos como eso, masterclasses de xente que ven como Dani Reus, do coro gospel de Madrid, Gospel Factory, ou agora en febreiro vamos a ter a Carmen Rey, que tamén ten un coro, Sisters in the House, que é de Coruña, ¿no? Bueno, un pouco facemos isto para poder ir pois facendo realidade as nosas propostas, ir mellorando, cada vez facelo mellor, dentro de varios estilos, tocar varias técnicas vocais diferentes e aprender, non? Crecer. É moi importante logo que saian moitas actuacións porque todo o recadado vai directamente destinado a subvencionar pois este coro maravilloso e a súa formación. Mentres algúns son cantantes noveles ou neófitos, hai outros que teñen proxectos musicales propios, como é o caso de Isis, que tes algo por aí, verdade que sí? Hola, moi boas tardes. Sí, algo hai, un grupiño que se chama Mr. Happy, podese ver no Facebook, sí. Aí estamos, entre Mr. Happy e Vigo Negro Son. E canto tempo levas aquí formando parte deste coro? Pois, dende o principio, prácticamente, as poucas semanas de empezar, 3 anos, 3 anos nos que moito aprendeche ti e todos, un proxecto que aparte medra, segue medrando e xa non ten teito. Bueno, veño aquí a falar con ela e aproveitan para calarse, pero diso nada, que os imos poñer a traballar agora mesmo, por agora sí que sí, chega o momento de seguir desfrutando deste arte maravilloso que temos aquí a un tiro de pedra na nosa propia terra, porque en Galicia doutra cousa non, pero de arte imos sobrados, así que moi atentos, porque agora sí que van quedar coa boca aberta. Empezamos en la parte rítmica. Sometimes I feel like a 1, 2, 3. Sometimes I feel like a motherless child. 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 ¡Vamos! ¡Esos sopranos! Sometimes I feel like a motherless child. Hey! Sometimes I feel like a motherless child. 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 Como soan de ben. Logo volvemos a Vigo, teñen un fin de festa preparado para nós, e non quería rematar, amigos, o programa sen gozar un pouquiño máis, sen facer ese peche musical que tanto nos gusta, con ese coro, con ese grupiño de voces negras, Raquel. Así que, nada, dalles a eles, ponlles a alfombra vermella do O que pasa aquí. Claro que sí, Noelia, chegou o momento de poñer o broche dourado ao programa de hoxe. Que mellor xeito que facelo con estos artistazos Vigo Negro Son, que van dar moito que falar e que, como vedes, xa están sobre as táboas para deleitarnos a todos cunha fabulosa actuación que no día de hoxe, aínda que aínda non o sabe, vai dedicada a un dos seus integrantes, a Cervi, que por aí o teñen, está de aniversario e os seus compañeiros non querían perder a ocasión de darlle os parabéns. E agora sí, silencio, ocupen as súas localidades e disfruten do espectáculo. Parabéns, Cervi. Vamos allá. We are the drums. We are the drums. Más bajito. From Africa to America. We are the drums. We are the drums. We are the drums. From Africa to America. We are the drums. We are the drums. We are the drums. From Africa to America. We are the drums. We are the drums. We are the drums. O talento, baile, música, festas, o mellor aquí en Galicia, na televisión de Galicia, en O que pasa aquí, así que de camañá.